está escrito nos diccionarios e nos contos. Ademais do concurso de postais, a Casa da Xuventude celebrou esta semana unha festa de Nadal na que o grupo de teatro deste centro representou unha peza teatral baixo o título O mundo ao revés, dirixida por Paqui Abeledo. O teatro resulta unha actividade fundamental na dinámica deste centro a través da aula porque consegue integrar a participación e dinámica grupal, a expresión corporal e verbal e o traballo conxunto ante o público o día das representacións. Ola a todos. Eu son o príncipe deste conto. E como en todos os contos, hai príncipes bons que casan cas princesas parvas. Pero neste non, A min isto de dedicar as princesas dormidas parece unha parvada. É de casar nadiña, Eu vou co meu cabalo onde parezca batalla. Non hai liorta no meu reino na que eu non reparta mamporrazos, lostregazos e tortas. Dixéronme por aí que había un lobo pailán e vou na súa procura para cortarlle as orellas e o rabo. Viste de lobos? Por onde marchou? Aí detrás. Por ali vou. Hola! Eu son unha bruxa maravillosa, ditosa e preciosa. A que sí? Bo, xa sei que nos contos din que somos malas e que sempre temos que morrer. Pero vos, nin caso. Eu son boa. Adivinha, é que de canto. Hola a todos. Es un pirata do mar. Millonario, a que nos perdón. No, señor, iso é moi feo. Non me lo coña ver. Non, vai, vos parar. A ti tamén me gusta bailar, e cantar. Con os traxes e con cabeños do mar. Non careo ni espadas, ni pistolas, ni cañones, ni matar. Non careo ni espadas, ni pistolas, ni cañóns e matar. E o que non me gusta, esos outros, a sudar. Pero a Casa da Xuventude continuará durante a vindeira semana con actividade frenética. O luns darán comezo varias actividades como un novidoso obradoiro de arte e creatividade. O seu obxectivo é espertar o lado dereito do cerebro, o lugar onde se agocha a imaginación e o potencial artístico de cada quen. Esta actividade estará dirixida por Alba Sánchez e vai destinada ao público de 10 a 30 anos de idade. Desenvolverase os días 22, 23, 26, 29 e 30 de decembro. Para inscribirse ou informarse, as persoas interesadas poden facelo a través do teléfono 982 44 1614. É unha actividade gratuita. Ademais, tamén os luns inaugurarase unha nova mostra fotográfica da Asociación de Amigos do Órgano de Ourense. O acto de apertura será ás 5 da tarde a cargo de Marisol Mendive, organista e profesora. Ás 6 da tarde a mostra completarase con recital de vihuela a cargo de Juan Manuel Vázquez.